Benvidos a un novo podcast do CEIP Plurilingüe San Clemente de Cesar. Radio Clementina, Radio Clementina. A túa radio, na túa escola. Bo día, clementinas e clementinos. Benvidos e benvidas a un novo programa da Radio Clementina. Hoxe queremos compartir con vos a nosa experiencia no programa Erasmus+. Como sabedes, 19 e 26 de outubro, un grupo de 3 estudantes de sexto educación primaria viaxamos a San Gimignano, unha vila medieval da Toscana italiana. Ali vivían as familias que nos aloxaron nas súas casas durante esa semana e tamén estaba a escola que nos acolleu, o Instituto Comprensivo Fólgore de San Gimignano. Pero ademais de San Gimignano, visitamos outros moitos lugares interesantes. Pois xa temos curiosidade. Decídenos, cal foi a primeira parada da vosa viaxe? Aterramos no aeroporto de Pisa, así que tiñamos que visitala sí ou sí. Fixemos a típica foto termando da torre para que non caese e escoitamos o órgano da catedral xusto antes de que pechara. E para cear, a famosa pizza italiana, unha delicia. Non sabedes como estaba de 4 queixos, a miña favorita. Veña, Víctor, que é falar de queixo e perdes o sentido. Non te líes e contanos cal foi a seguinte parada. Como vos dixemos, San Gimignano foi a nosa segunda casa esa semana. Ali íamos á escola e convivíamos coas nosas familias italianas, que hoxe xa consideramos a nosa segunda familia. Non sabedes o cariñosos que foron con nós. Algo máis que ir ali á escola, non? Porque senón vai a rollo de viaxe. Claro, recibimos o tenente alcalde no concello e subimos á Torre Grosa, que tiña 54 metros de altura. Había moito vento e por un momento pensamos que saíamos voando. Que vertixe! Pero o mellor eran os seus xeados. Vendíanos na que está considerada como unha das mellores xeaderías do mundo. Veña, deixade de meternos en vexa e ide ao caso. Cal foi a seguinte parada da vosa viaxe? A seguinte cidade italiana que visitamos foi Siena. Entramos a Duomo, que por se non o sabedes, é como se di catedral en italiano. Logo comemos de picnic na Plaza do Campo e á tarde visitamos o Museo de Historia Natural. Lembraste os retos que fixemos dentro do museo? Foi moi divertido xogar a ver quen atopaba dentro do melón o bacunca onde Napoleón debía tomar o café. Sí, a visita a Siena foi moi chula, pero contelles a nosa aventura para volver a San Gimignano, María. Non vou esquecer nunca o número 130. Cala, non me quero nin lembrar. Tiñamos que coller o autobús 130 de Siena a San Gimignano. Fomos para a parada, pero ali non aparecía bus ningún. Así que despois de media hora collemos outra a Pollibonsi, que estaba a medio camiño entre Siena e as nosas casas. Sí, pero a cousa non quedou aí, a que non? Non, en Pollibonsi máis retrasos. O bus a San Gimignano non chegaba máis, e chovía, e 130 que non viña, verdade, Paula? Nada, non apareceu, así que algunhas familias viñeron buscar porque les daba moita pena que estivésemos ali á espera. E os que non puderon ir en coche tiveron que agardar polo bus. Unha odisea. Das mellores anécdotas de viaxe, que risas botamos ali na parada. Pero falando de paradas, a última foi Volterra, outra vila medieval da Toscana, pero que non se parecía nadiña a San Gimignano. O mellor dese día foi a festa sorpresa que lle prepararon a familia italiana de María polo seu aniversario. Que tarde tan rica, unha crostada de chocolate, con candeas e todo, e con agasallo incluído. Unha festaza do Parque de Volterra. Eu pensei que me vendaban os ollos para xogar á pita cega. E resulta que era para darme unha sorpresa. Que emoción cando vin a tarta. E aí non acabou a cousa. A noite leváronos a todos a xogar os bolos. Pasámolo genial. Nunca vou esquecer o día do meu 11 aniversario.
Pero todo acaba e esta viaxe chega a súa fin. Agardámosvos nunha vindeira edición de Clementinos Around the World. Moitas grazas pola vosa atención e lembrade sintonizar Radio Clementina, a túa radio, na túa escola. Piano piano piano, con l'acqua in grembo e le mezzine in mano, ebbene venga maggio e maggio l'è venuto. Radio Clementina, Radio Clementina, a tua radio, na tua escola.